Faltábame algo para ser completamente feliz. Era mirarte aos ollos e perdoarte. I've been awake outside for so long. You kill me now, but I survived, you don't know. You are my present, you're my pet, you're my world. Can we go back to a new orbit with love? 'Cause I wanna know, 'cause I wanna know, 'cause you're like water on my skin. I got you, but you leave me 1, 2, 3. Can you love me one more night? Can you? Dani foi un neno que xa tiña moita presa por vir a este mundo. De feito, cando empecé a ter os primeiros dolores, cheguei á residencia e xa pouco máis xa dou a luz no ascensor. Era un neno que estaba ansioso por vir. Dani pequeniño era un cascabel. Ele estaba sempre sonrindo, era un neno, apoiábase moito no seu irmão. Era tremendo. Ele era un corregidor, o irmão era un pouquiño zarabeto para falar. E él enseguida iba, no se diga así, José, dice así. De pequeño era muy resabiado, ¿no? Entonces todo lo entendía, todo lo sabía, todo lo entendía. Y claro, yo tenía defectillos, entonces, o corregirme, y como tenía que siempre quedar por encima, yo después picaba. Sí, a mi hermano mayor solía hacer bastantes trastadas. Pero bueno, como era o mayor, siempre levaba las culpas, yo quedaba un poco más suelto de todos los delitos. Sí, bueno, trastadas, en especial, recórdame de varias. Fixeron moitas, pero foronlle saltar os montos de erva, as medas de erva, que lle chaman aquí, que había xuntado o señor do campo de segar a erva do verano. Esparramaronlle as todas por o suelo e depois tuveronlle que volver. Doutra vez encontraron un líquido que non sei onde puderon conseguir e foronlle botar as manillas dun coche que estaba recién estrenado e resulta que o líquido era corrosivo e fastidiaronlle as 4 portas. Acordo dunha anécdota moi buena que íbamos, botámonos cun cochiño de madeira que fixéramos nós de pequenos e deusnos por ir, conducía a Dani, e íbamos comendo un helado nun cochiño de madeira. E aí, bueno, pois aí abaixo, non sei que fixo Dani, acabamos todos cos helados na cara, porque nos empotramos contra unha finca e botámonos, bueno, ríamonos por todos lados. Mira, aquí na bañera, que lle encantaba a auga, pero lavar as orellas, nai, nai, eso era intocable. Porque eran moi grandes. A auga, sí. Mira esta tamén que bonita, con Emilio José na comunión. É moi niño, toda a vida. Mira, que tres homiños. Que tres homiños, sí. E esta, mira, está na playa, con Anxo. En que playa? Eso foi en San Xenxo, mira, que moreno. Pois xa espido por riba a miña, na vai vos. Eu, o único tesouro que teño é do que podo presumir, porque de cartos non se pode presumir moito, é da familia que teño. Eu estou super orgulloso de todos. Estou super orgulloso da familia. E, sí, para mí o máis importante é a familia. Tendo a familia e os amigos unidos, calquera cousa deste mundo podes pasar. Pois Dani é un neno que é o que se ve. É moi transparente, é moi traballador, moi constante, moi amigo dos seus amigos, moito. É un gran amigo. É un gran amigo, está sempre aí. Sempre se acorda de un. Por desgracia, pois, temos tido pasados por malos momentos, tanto de un por un lado como por outro. Sempre sabemos apoiarnos entre os dous para salir adiante dos problemas e saber afrontar os problemas. E é unha das cousas que lle agradezco, poder ter unha persona así ao lado. E eu xa a nivel duxe ten amigas montón, pero novia non dá botado. Cabronazo. Non, creo que é tamén un pouco exigente,
Sí, digo, ¿tú qué piensas? Que él que era una modelo alta, morena, de ojos verdes. Entonces, de eso no hay. Pero lo que pasa es que de momento ainda no surgió amor. No apareció. No surgió amor, no. De momento ainda no apareció adecuada. Algún día aparecerá. Ainda no llegó a que te encho ojo. Lo que pasa es que el problema de Dani es que es muy exigente. Buah. También. También son ellas. Pero bueno, sí. Yo digo porque no yo conozco ninguna novia y el coparlanchín que es culigón que es, porque él acercas a todo Dios. No yo conozco novia ainda. Chámase discreción. Formal. Discreción. Bueno. Pero bueno, así que tal, hay que ir presentando por ahí algo, hombre. Os 32. Bueno, pues parece me ven. Muy payaso, porque un payaso. Siempre está haciendo payaso, solo dice tonterías. Dani es un tío increíble. Todo el mundo quiere, todo el mundo pasa genial con él. El sorriso de Dani es una de las cosas que más identifican, sí, señor. Es una persona que siempre está alegre. Esa que fue unos meses antes del accidente, ¿no? Es la última que hay antes del golpe. Antes del accidente. Yo, José y yo, Pablo, estamos ahí. Esta foi a que estuvo no hospital, sempre na túa cabeceira da cama. Sí, levei na que ainda tei que usar. Sí, estuvo sempre pegada ali, sempre. Pois recordo que unha das cousas que máis atemorizaba meus pais é que nós tiñamos unha motiño pequena. Bueno, cando Dani cumpliu a edad, heredou na il. A moto chegou a Dani, a vida de Dani, a través do irmão. Primeiro tuvo o irmão. Unha preocupación grande, penso que a nivel de todas as nais, o que conleva sea motor con dúas rodas, con catro, con dúas peor, porque... Sabes que se levas un golpe o riesgo é máis grande porque lévalo tú todo. Non ten coche, ten unha protección, pero a moto, o chasis és tú, paras tú o golpe. Pero eu nunca me preocupei nin o máis mínimo. É máis, fixen quilómetros a barrer de noite, chovendo, incluso con xeada, iba ao instituto, viña, e era, sentíamos moi ben conducindo a moto. Non parábamos. Cando chegaba o viernes, pois collíamos as motos e facíamos quilómetros e quilómetros, encantábanos andar en moto. Cuando fue el accidente de Dani, ese mismo, esa semana siguiente cogí una moto y trouxina para mi casa. Deixina aparcada en la casa, mi padre me dijo que iba a hacer con la moto y dicen que no quería andar en moto porque no tenía mi compi al lado para andar en moto. Lo que pasó fue que fue un día muy duro, muy duro. Él iba hacia Orense, había quedado de recoger a un amigo. Nos Pereiros, que ao final non foi, non o deixou ir a nai. Costa un pouco, é que estou revivindo moito. Ese día baixou ás 4, 4 e media, non sei que hora era, eu quedaba aquí. E chamou unha chavalita que había habido un accidente en Par de Rubias, que habían atropellado a Dani, pero que non me preocupara, que era pouca cousa, que lle habían dado un golpe nunha perna, que viñase tranquila, que non viñase eu a correr, a ver se me pasara a min algo, que baixase con calma. Pois nese momento que se pasa polo corpo é rabia. É rabia, é rabia porque sabes que é un accidente que se podía evitar perfectamente. O accidente foi provocado por un señor, un chico, que viña en dirección contraria, viña de Orense hacia Machica, había estado de juerga, parece ser que uns días, par de días, viña moi bebido, os chicos que viñan detrás del chamaron a Guardia Civil de que viña un conductor dando volantazos, non, que viña fendo zigzag. Chegando á altura de Par de Rubias, pois cambiouse, meteuse por carril contrario. Dani viña hacia baixo, hacia Orense, quixo esquivalo, pero xa non o digo esquivao. Pero sí que me acordo hasta que vino un señor en dirección contraria, hasta intentar esquivar por el interior y hasta que me dio un golpe. En el momento que dio un golpe, no. Preguntaban por qué. ¿Por qué fue ese señor en dirección contraria? A las 4 de media de la tarde, que era una hora razonable. ¿Por qué ese señor vino en dirección contraria? Pues recuerdo a un chico allí metido en una cuneta. Estaba consciente totalmente. Decía que tenía mucho frío. Tenía mucho frío, tenía mucho frío. Eu levaba unha gabardina larga, quiteina, puxinlle encima, e el só era agradecimiento. Gracias, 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 gracias. Despois empezou a decir que tiña fame, tiño moita fame, tiño moita fame. E eu dixen, Dios mío, isto non pinta ben. Porque para min era unha sensación de que estaba perdendo sangre. Pois o peor que pode pasar, non? Que se ve o mundo todo abaixo, encima todo. Non sei. Me dixeron que fose que non corrase moito, pero que fora sin prisa, pero sin pausa. Vin unha señora ali no coche, que se me pasaron 40 cousas pola cabeza, pero bueno. Además, xusto entrei por urgencias e encontreime xa Marisol, a nai de Dani, pois, chorando como
unha perdida, claro, xa abracei a Marisol e díxome que estaba moi mal, que a cousa era moi mala e que o iban meter xa no quirófano. Sempre pensas que a ti non che vai tocar. En ese momento cambia a vida. Para mí cambiou moitísimo a vida. É dicir, cambiou moitísimo a maneira de pensar, a maneira de ver as cousas, de cando te das conta de que realmente as cousas aún tamén lle suceden. Mal porque o que necesitas ese día é que te informen, que che digan, que che... Sabes, o necesitas saber. E o único que decían era que o estaban tratando de estabilizar e que a ver, que estaba moi grave. Pues incluso nos chegaron a decir que nos despidíamos del si queríamos ir. Subimos para arriba para a capilla rezar a esperar, e punto. Outra cosa que vamos a facer. Non era un vivir, era unha pesadilla, unha tremenda pesadilla. Unha pesadilla que pasa aquí de policías, pesadilla para que é verdad que me está pasando. Eu se tuviera que definir a Dani nunha palabra, un campeón. Que lle repetiño 40 veces ali na cama cando estaba en coma. Que iba a salir, que tiña que salir. E que iba a salir. E salió. Estuvemos en intensivos aí en horas, estuvemos 19 días. Estuvo sempre grave, sempre grave. Hasta que conseguiron estabilizarlo, non se pudo trasladar pa Vigo. Pero bueno, ali en Povisa despois eso nos abriu un pouquiño a luz, porque cando fixeron a valoración, cando entubaron e tal, que eu pensaba que me iba a encontrar con un cirujano, porque era un dos mellores cirujanos de cirugía reparadora, pensei que era un, non sei, un señor de 60 ou 70 anos. Chega un chico que podía ter un mellor 25 ou 26 anos. Dixenos que estaba en un estado moi crítico, pero dixenos que había unha pequeniña posibilidade. E no momento que nos dixo que había esa pequeniña posibilidad, bueno, pues non somos os máis felices do mundo. Pues cuando llegó estaba en muy malas condiciones, tenía varias lesiones en la zona del perineo, o sea, en la zona de la pelvis, en la pierna derecha, tenía una fractura de pelvis que había seccionado la arteria femoral común en la ingle. Y el proceso, pues bueno, pues fue un proceso bastante duro porque primero, en primer lugar, tuvieron lógicamente que estabilizarle y digamos, salvarle la vida a los compañeros de anestesia, primero en urgencias, después los compañeros de anestesia, y después intervino cirugía general por todos los desgarros que tenía en el abdomen, y intervino también traumatología para fijarle el hueso de la pelvis y después nosotros para repararle la arteria. Hombre, nosotros los cirujanos vasculares estamos muy acostumbrados a las amputaciones. Es una de las partes de nuestro trabajo. Pero en el caso de una persona joven, pues es muy diferente para nosotros. Esa noite recordo que, pois, non sei se serían sobre as 2 da mañán ou así, chegou un médico e dixo que o que pasaba, xusto esa noite, chegou, dixo que pasaba que había que amputar, que o se amputaba ou a súa vida, pois, corría máis peligro. E eu, pois, claro, eres novo, realmente non pensas as cousas como era, de feito traía un papel para firmar e acórdome que eu quixen quitar das maus, incluso moi feo porque os pais tuveron que falar comigo de que Emilio tranquilo, é normal, é mellor que siga adiante, que viva, porque claro, eu non quería que lle cortasen a perna. É o meu amigo. Ele encima tiña, non sei por que historias, pero tiña sempre a manía de íbamos por aí dar unha volta nas motos e parábamos a veces. Ya non sei por que ele sempre tiña na cabeza e sempre me dicía tú como amigo que me queres, se algún día me pasa algo desto, e dicir, me quedo nunha silla de rodas ou me pasa algo de que quedo sin un brazo ou algo, dixo, e sempre, acordando como hoxe mesmo, podo dicir el, sempre tiña a manía de dicirme, deixarme morrer. Dixo, se a mí me pasa algo deso, a mí deixarme morrer. Eu tiña eso na cabeza. Era a segunda peor noticia que esperábamos, quizás. Entras unhas horas antes e velo na cama ben, completo, e entras despois cando sales da operación e valo ver, é ver un fillo así, eu pasei no fatal. É de feito unha anécdota, un día levantaron un pouco a sedación, despertou, o primeiro que me dixo foi, eu non tuve culpa ninguna, papá, pero foi cando se lle amputaran a perna.
Entonces decíame, pero a mí faltame algo. No, hello, ¿por qué? Debe oír seguramente un inconsciente o un coma, algo debe de quedar. Pero tengo dos brazos, tres. Teño, miraba así un poquito, y los pies, las piernas, yo no veo el pie. No, pero el pie telo, coño. Recuerdo que estaba yo, cuando despertó estaba yo, John, y alguien más, no me acuerdo ahora quién era. Y claro, y la su primera sensación, él no sabía, claro, en el momento que os sedaron, él tenía la perna. En el momento que despertó poco a poco, ya tenía la perna amputada. Y recuerdo que quería, que le picaba la perna, que decía que le picaba la perna, que quería mirar, que quería que rascase la perna, tal. Claro, no tenía perna. Después dicen yo, más adelante, dicen yo, Dani, sabes que te falta la perna, que te tuvieron que amputar, que cuando me preguntaches a mí, que te mintín. Porque decías tú, no puede ser verdad que te falta una perna ahora. La verdad, 8 años con ella, qué sensación es no tener una cosa a intentar moverla? Así que me acuerdo de eso, a intentar moverla, pero bueno, no tenía fuerzas para absolutamente nada. Esos son los primeros recuerdos que tengo. Acuérdame, por ejemplo, una anécdota, estaré hoy en mi primo no. En Orense, en el centro comercial, había un día un amputado. Yo acuérdame decirle a mi primo, si me veo en esa situación algún día, mátame. Decir yo, claro, así. Claro, después acordaste de esa anécdota y dices tú, pues. Non é nada do outro mundo tampouco ser amputado. E vas indo para diante e xe digo, voluntás, teño tido moita de estar moi mal e levantarte igual por a mañá, se levantarte con ánimo, sí, pero xe digo, non máis que calquera outra persona. Que pasa? Que esa xente nunca tuvo que usar esa forza de voluntad. Pero teñen a mesma que a mí, seguro, seguro. Sí, me acuerdo muchas veces de él, porque bueno, lo tengo en la memoria como una derrota, una situación de, pues eso, de ser vencido por las circunstancias. Va a ser 10 años sin verlo y sí, sí, me gustaría verle, sí. ¿Cómo crees que estará después de tantos años? Con menos pelo. ¿Con menos pelo? Sí, es algo muy habitual en nosotros. Pues yo creo que estará bien. Yo creo que estará bien, porque si no, no estaría haciendo este documental. ¿Por qué crees que tenga esta necesidad de contar a su historia? Bueno, es necesidad de contar la historia, es necesidad de que aprendamos algo de la historia. Yo creo que es más compartir que otra cosa, ¿no? Es más, yo creo, una enseñanza. Disco menos pelo, pero puedes te dar a Volpe como igual que no. No, tengo tiene menos mucho pelo. De todo menos pelo. Pelo tengo yo. ¿Qué? Menos, muchísimo menos. Qué bondad. Pero me sabes, tú crees que esto fue. Que mañana de ti me he hablado tanto de ti, pero nunca. Claro, ni ahora ese no. No llegué a ver nunca, no te llegué a conocer ni nada. Pero dijeron que eres una persona muy preocupada, muy agradable. Pero bueno, estuvo acá, que es importante, fui acá. Es menos mal que no me hace tacho no dos pelos. Ya te tocará, teño, tranquilo. Sí. No, que yo tengo muy poco conocido ahí de pelos. Entonces tienes nunca, si tienes nunca, buenos genes, entonces sí. Sí, sí, la verdad es que sí. Y pues siempre anda con una sonrisa, aunque esté de mal humor, aunque no esté o esté apurado o tal, la sonrisa de él siempre está ahí, siempre. Es un sonriso que, cuando sonríe, ilumínase todo. Las personas que sonríen, yo pienso que son felices. Y las caras que están así malhumoradas, pues lo que contagian es mal humor. La sonrisa refleja siempre una sonrisa. El proceso de rehabilitación fue lento, porque estuvo 7 meses por lo menos baixando Orense a rehabilitarse, pero xa foi una cosa mucho más ligera, porque ya estaba recuperado, ya tenía una tranquilidad que no tal. Bueno, después añades otras preocupaciones, si le iba a quedar bien, si iba a poder caminar, porque al tiempo cuando fue a rehabilitación ainda estaba pendiente de otras dos operaciones, porque él ainda llevaba bolsa de colostomía. E ainda estaba pendiente a ver se lle podía reconducir o recto, porque a tripa estuvo moito tempo quieta. A perna é moi importante, pero o outro é tremendo para un neno con 18 anos ter que andar de por vida cunha bolsa.
para as necesidades, eso é tremendo. Eu salín coa colostomía, e o médico dicíame que iba a ser de por vida. E claro, imagínate con 18 anos, que a tripa fora, dicías tú, ponde, vou así. Aterraba moito a idea de enfrentarme á realidad. Sí que me preocupaba de se iba a poder ter fillos, se iba a poder encontrar parexas, se iba a poder rendir no traballo, pero bueno, sempre tens que suplir. Se non podes traballar na construcción na obra, pois un traballo da oficina. Se unha rapaza non te quere por isto, pois non te interesa nin o máis mínimo. Haberá xente que diga en plan, ai, pobriño, na miña situación non me quere. Non, non, a mí se non me quere alguén, fuera. A todos nos cambiou a maneira de ver as cousas. Él cambió yo muchísimo a su manera de ver a vida. Dani, a raíz do accidente, creo que aprendió una lección muy buena, que es vivir a vida. Fue un juicio muy largo también, con muchas preguntas, con muchas cosas. Dani tuvo que salir un par de veces porque se cansaba, ainda estaba también, no estaba al 100%. Son momentos duros, momentos tensos. Era muy reciente todo, tenías que encontrar con esa persona de nuevo. A nos ninguén nos deu referencias do home ni nos dixo como se sentía. De feito, nunca teñeme preguntado se nos veu pedir perdón, se nos preguntou alguna día alguna cousa. Nos non soupemos nunca máis do home. Non soupemos. Eu o que sabía era que si o condenaron a un ano e medio, creo que era. Pues, en los casos de comportamientos tan graves ou tan irresponsables como el que causou o accidente a Dani, pues, desgraciadamente, detrás desos datos que damos desde tráfico a veces, masivamente, ¿no? Tantos fallecidos, tantos muertos este fin de semana, esta operación salida, esta tal. Detrás de esos datos hay auténticas tragedias personales y familiares. Y desgraciadamente el caso de Dani no es un caso excepcional, desgraciadamente. Porque los jueces interpretan que, bueno, como no hay una intención clara de cometer ese daño por parte del conductor, no hay un dolo que se llama, pues bueno, siempre las penas se atenúan bastante. En el caso de Dani entiendo que la pena de prisión fue de escasos meses para el conductor de la con causante de ese accidente, cuando tenía, pues, iba a tener un índice de alcoholemia muy alto y era una conducta completamente irresponsable, bueno, circulaba en sentido contrario, parece ser, en fin, que pues, posiblemente se quedara reducida a X meses de prisión y a una retirada del permiso de conducir pues, de 1 a 6 años, o, en fin. Y claro, son penas que realmente a los que trabajamos un poco en la materia nos parecen realmente bajas. Bueno, en canto desayunades, voume cambiar eu. Vale? Sí, sí. Pois venga. Depois de comer, xogamos unha partidinha, play lá. Vale. A que xogo queres xogar? Pois xa te dixen. A cal? O Jack. O Jack é moi para rapaces, hai que xogar un máis... Joder. O Uncharted ten de dous. Cal? O Uncharted, o primeiro. Ah, primeiro, no? Va, pois tú xogamos ao Jack andaste. O mesmo pequeno Noel... Claro, tengo 8 años, naceu a partir do accidente, o sea, está acostumbradísimo a eso. Viviu desde pequeniño xa eso. Si, eu creo que Noel, a día de hoxe xa sale, xa naceu nese entorno de tira pa diante, e xa o levo inculcado xa desde pequeniño. Bueno, isto é un domingo normal na miña vida. Suelo me levantar máis ben tarde que pronto, porque os domingos aproveitanse para descansar. Cando me levanto, desayuno, ao mellor xogo a play ou que sea, pero depois procuro fer algo de ejercicio por aquí, por estes parajes naturales. Sempre ven moi ben fer algo de ejercicio solitariamente, porque vas ao teu rollo, pensas nas túas cousas, e bueno, presta moito, a mí gusta moito andar así entre a naturaleza. A adaptación á perna ortopédica foi unha cousilla lenta. Dalle pouca importancia, entonces dá igual, leválo ao lombo, como el, sabes? A maioría das veces ando con muletas aquí, tapo, non ten complejo ningún. Non lle importa. Ile así. Se quixera non coxeaba tanto, pero bueno, ele agora dice que é o seu encanto, entonces hai que deixarlo. Ele di moitas veces, vai para presumir, mamá, que non é para... Entonces... O mellor se vea unha mocita así que lle interesa, pois un pouco máis, tal, pero senón pasa moito. Xa se digo, non a pongo ao lombo porque non... Con miña nai teño moita suerte, porque eu levanto, normalmente levanto de todo feito unha braga e xa, bueno, xa ten o desayuno preparado, xa ten o que cumpra sempre, ela sempre está aí para todo, e a verdade é que é unha maravilla, teño moita suerte con ela, porque eu co algazán que son, sempre me dicando tías que ir da casa, non sei como va a referir, e bueno, morrería de fame, pero sei que morrer de fame morrese por unha boa causa, pero sí, a verdade é que son moi afortunado con ela. Meu pai ahora mismo, o fin de semana, dedícase a traballar no proxecto que temos da vivienda comunitaria, que é un proxecto moi bonito, no que temos moitas ilusións,
E bueno, sendo como é meu pai e sabendo como son eu, supoño que saldrá para adiante porque temos moitas ganas. Despois enseño vos como de que vai a cousa e como é por dentro. A ver, que sale de aí, estamos aí cun proxecto dunha vivienda comunitaria. Pero bueno, ese é algo con miras ao futuro para el, para nós mesmos tamén, porque a cousa está bastante delicada. Entón é un pouco tamén pensando no futuro un pouco de todos, pero de Dani tamén. Estamos nun momento moi importante que vos quería dicir algo. Non sei se vedes todo o que se ve no horizonte hasta lá, hasta aquelas montañas. Pois todo eso que vedes, todo eso é meu. Hasta o fondo, é todo meu. É toda a miña propiedade. Para que vexe algunha rapaza ou de terras que teño. Eso depois sempre axuda moito. Meu fillo sempre ten unha sonrisa, grazas a Dios. Está que se ríe, claro, que se ríe hasta incluso das desgracias. Home, non, como ten que ser. Pero se ir de toda maneira non está ben o 100%. Claro, quedou un pouquinho. Ah, e sonrisa é o máis importante para min, o máis importante. Sin ela, creo que non houbera salido adiante nin de broma. Costa, moitas veces costa sacala, pero xa dixen que a sonrisa máis bonita é que se abre camiño entre as lágrimas, e esas son as que realmente valen a pena. Todas valen a pena, pero esas en particular son as mellores. Son as máis eficientes, son as máis fuertes. As que máis valen para ligar. As que lle dá fortaleza. Sí, sí. Me parece, eu penso que a Dani ahora mismo o que lle falta é eso, perdonarlle o señores. Se ele é capaz de perdonar o duro golpe que sufriu ele na vida, pois calquera persona debería perdonar calquera cousa que son insignificantes. Eu penso que unha persona que non perdona non avanza na vida, non é feliz, eh? O perdón é o máis bonito que hai. Perdonar, e é tan fácil pedir perdón, e costa tanto. É tan fácil e costa tanto, verdad? Pedir perdón. Seguramente o perdonará, outra xente o mellor non o faría. É que Dani pensa de outra maneira. Dani é diferente. Quero perdoar a persona que me cambiou a vida. A verdade é que necesito, non é que queira, necesito perdonála para seguir adiante. Dani, pensando nunha profesión futura, xa tuvo moi clariño, moi claro, desde que era moi pequeniño. Eu creo que tiña 5 ou 6 anos, pero xa tiña moi claro que ele quería ser arquitecto. Ele gustaba-lle moitísimo o dibuxo, de feito dibuxaba moi ben. Isto é o meu traballo, levo desde o mes de maio traballando. A verdade é que estou moi contento porque é un traballo que físicamente non te mata, mentalmente a verdade é que hai veces que chegas a casa bastante cansado. Sempre me gustou moito o mundo da arquitectura, o que pasa é que cando te vas fendo maior vas vendo que a arquitectura que é moi complicado estudiar. Chamoume moita atención o ciclo superior de delineante, é dicir, o Ferna Farixa, e a verdade é que moi ben, perdera un ano por culpa do accidente, cando fora o accidente, tiña unha evaluación feita, como o accidente foi en diciembre, e ese ano xa o perdín todo. Empecé pasado un ano e a verdade é que me foi moi ben. Creo que foi o terceiro mellor de toda a clase e así saliu isto. Despois fixe un curso de especialista en 3D tamén. Estou moi contento, moi orgulloso de haberlo feito. Sí, Dani, a partir de eso tamén tuvo que buscar novas aficións. E unha delas tamén é natación. E unha anécdota de que eu cando vou coa a natación, a mí pásame como un cuento por os lados. Mira que son un chaval moi tranquilo, pero cando me pillan as plazas xente sin tarjeta, a verdade é que me enfado moito, porque pareceme unha falta de educación moi grande, e unha falta de respeto. Aparcanche con toda a cara do mundo, tú ainda aparcas detrás e lisca a tarjeta, mira as peles a ver se teña alguna reacción, absolutamente nada, e así pasa en moitos sitios. Xa che digo, queda moitísimo por fer nese aspecto. Veño aquí ao pabellón para fer ejercicio, porque faime bastante falta, porque ao andar coas muletas tigo estar ejercitado. Debo estar ejercitado, non teño porqué, pero é ben para a miña salud. Na agua sinto-me moito máis libre, porque é o que che digo, non teño que depender nin dunha prótese nin das muletas. Cando salgo da agua, o primeiro que fago é coller as muletas, ou poño a prótese ou o que sea. Dolores sigo tendo igual, teño o mesmo dolor fora que dentro, pero por o menos tes a mente bastante distraída. Eu cando estou nadando, pois estou pensando cantar voltar levo, cantar me faltan, cantas podo fer, se estou reventado non fago máis, pero bueno, tes a mente bastante distraída e alívame moito. Pois ahora, se queredes acompañarme, entrade comigo e vedes como é unha xornada normal no pabellón. Dani, eu creo que sí que disimulou, eh? Disimulou, non ainda sigue disimulando hoxendía, porque sei que hai veces que non está ben, eu pregúntolle, eu noto yo na cara enseguida, e de feito, di, mamá, ben non estou, pero é o que hai, sabes? Non quere que entremos moito en tema, porque está indo á clínica do dolor, está medicinándose, está pasar momentos que salta na cama, que ten uns toques que
que se ve que e di, e digo eu, está che doendo outro daxe, di, no, bueno, é o normal, é un cambio de tempo. Sí que o trata de disimular e de evitar o queixarse por iso. É dicir, pasa noites sin dormir, Dani. Que é unha cosa que a xente solo ve o bonito da fora, pero por detrás hai moitas cousas. Can take me where we only know. Can you love me one more night? Can you love? Oh, you, you're like water on my skin. I got you, but you leave me one, two, three. Can you love? Can you love me one more night? Can you love me one more night? Can you love and hold me again? Antes era un chico normal, como tú, con esas ilusiones con las que sueñas desde pequeño y piensas algún día alcanzar. Desgraciadamente, ya no queda nada de aquel muchacho lleno de ganas de vivir, porque mi destino se cruzó con el de un señor que decidió mezclar alcohol y volante. Dani fixo ahí cuestión dun aniño un spot no que salía concienciando a xente dos peligros de conducir e de beber a conducir. No es otro spot de la DGT. A min encantoume. Foi un proyecto, bueno, a min chegoume muchísimo, muchísimo. Penso que vin tantas veces que debo saber de memoria. Eu decidi fer o spot por a base de salir a ver o desfase da xuventú toda. Decidimos contar unha historia que fora real, porque normalmente os spots que hai pois, son actores, e son xente que nunca lle pasou nada deso, solo con que servira para que unha persona pois, un día que vai a beber a coller o coche diga acórdome do spot, xa nos damos por contentos. Encanta, lle dime, mamá, se desas charlas que dou a todas esas nenos que son 50, 60, 100, un me fai caso e me atende e non volve beber, se volve montar no coche bebido, di a mí non é suficiente. Claro, é duro cando lle enseña o resultado, porque primeiro toman un poquinho cachondito, pero cando ven a prótesis, sí que se sinten... Vese yo rapaces, por ejemplo, este rapaz del instituto que teño a mí, 12, 13 anos, primeiro están de ojo, pero cando ven a realidad, pues sí que lle entra. E unha das cousas que peor levo de todo eso é haber perdido, eu perdi unha 18 e 19 anos, perdínos completamente. Outras cousas é haber visto chorar a miña nai. Eu, miña nai sempre foi moi forte, sempre foi unha persona que sempre estuvo comigo ao lado, sempre intentou axudarme, estuvo comigo todos os días de hospitalización. E houve un momento que vine a chorar, ela non queria que me vise, pero eu vina, eu realmente vina. Estaba, saliu ao balcón, chamou un familiar, saliu ao balcón, e eu vin que se puña a chorar. Vos mo mundo xoal. Eu se pudera retroceder no tempo, sabes o que podría fer unha nai. De feito, pensei no moitísimas veces, moitas. En vez de que lle pasase el eso, que me pasase a min. Eu xa son unha persona que xa vivín unha parte da vida. Eu pensei no moitísimas veces e dixen no moitísimas veces. Non me había para haber pasado a min quedar sin unha perna, ou sin as dúas, ou sin un brazo, ou sin o que fose. Era o meu fillo, por suposto. Home, tuve tres compañeros creo que inseparables neste camiño, que foi un deles a familia. A familia é fundamental. Familia e amigos. Outra cosa que me axudou a salir para diante sempre foi a voluntad. E outra cosa que sempre me axudou moitísimo foi a sonrisa. Eu non sei canto se bordaba vos por rir ao día, pero e ese pareceme fundamental na vida. Eu sin a sonrisa non houbera feito nada, tampouco. De feito, había veces que estaba mal, pero ao mellor podes estar mal, estás chorando, poste a ver a tele, ao mellor ves unha tontería, poste a rir. E foron eses, tres compañeros inseparables, a familia, a voluntad e a sonrisa. Eso tendo sempre presente con vos, porque vos van axudar moito. Na miña casa, a partir do accidente, pois sí que se colleu medo o mundo do motor, dúas rodas, o mundo do motor en general. E el dixo un día aos meus pais, eu quero ser copiloto de rally. Na casa, o tema do rally é un pouco complicado. É sempre de riesgo, aunque estés ben, imagínate unha persona que lle falta unha perna, que pode levar un golpe e partir a outra, e la liamos. Tens que ter algo na vida que te motive a superarte día a día, a ter unha ilusión por algo. O do rally ten risco, pero, non sei, nesta vida hai poucas cousas que non teñan risco. E se de verdade lle gusta, pois, haberá que animar. Xente dicíame que non era viable porque
como lle faltaba unha perna, pois que non podía vir de copiloto, dixo, pero que me estás contando? Dixen yo, el encantado da vida, pero bueno, o problema eran os pais tamén, lógicamente, despois do que pasou. Pois estamos aquí traballando moi, moi duramente no coche pa podértelo listo, canto antes. Traballando tú? Bueno, traballando moito, eu son o supervisor máis que nada. Sí, eu sí, só me dedico a supervisar, e si un botarlle un ollo por encima para mirar que todo estea correcto, para asegurarnos que todo vai ben, non? Antes estará todo ben, non? Está todo perfecto, é que máis para ondirse non hai. Xa non falta, hai falta yo motor ao coche para sí, estar no, puta pero eso, madre. No, eso son detalles que son superficiales, que por eso superficio solo superficialmente, porque é un detalle que non ten moita importancia. Estamos montando porque, bueno, o último non... Tuvamos un percance. Bueno, un percance pequeno aí. Quedou o coche un pouco reducido a cenizas. Tivemos un accidente, salímonos e ardeu por completo o coche. E agora, claro, era que montar todo desde cero outra vez. Bueno, un accidente, foi unha salida tonta, eh? Sí, foi un... sí, eso, unha salida. Non foi, o sea, non é o primeiro susto que levamos, ni moito menos. Temos levado, xa, bueno, uns cuantos. Xa, o defeito do segundo rally que burrín con xa me acordo estar boca abaixo no Clio. Ah, para probar as barras. Sí, pero funciona moi ben. O mecanismo de seguridade dos coches de rally moi ben. Non funciona, ¿verdad? Funciona, máis sí. Que funcionar, aguantan. Sí, aguantaron moito. O sea, que susto xa levamos uns cuantos. O pase que este último foi, claro, foi máis o disgusto mala co susto, non? Foi sí. Máis o, sí. Despois de levar 2 anos traballando nil, pois... Sí, era moito traballo. Por desgracia, xusto máis o día antes do meu cumpleaños, pois ardeu o coche enteiro. Eu sei, eu levo un ano e medio... Sin vida social. Casi sin vida, pero bueno, volvendo a perseguir un sueño que nos gusta os dous. E bueno, tanto de nós como todo o equipo, pois... Disfrutamos desto, é o único vicio que temos. Eso, cando vamos ás carreiras, somos como unha familia, todos. Todo... As anécdotas, todo é algo que despois xa é inolvidable. E desistín un pouquiño porque eu agora vexo que el que o vive tanto, que lle gusta tanto, que disfruta tanto, cando está no rally olvídaselle todo, sabes, se ten algún dolor, algún problema tal, eso olvídaselle todo. E vive o tanto e disfruto moito que eu, oye, por el, pues tamén me aguanto. E ademais que lle prometín e reprometín cando estaba en coma, que se salía, que non iba, que nunca lle diría nada, que fixe que iba a facer o que dera a gana. Hasta onde ele poida o que ira. Ele xa sofriu bastante. Eu penso que xa sofriu para toda a vida, para o resto da vida. Este é un momento moi importante para min, que levaba tempo esperando. Ao principio non houbera sido capaz de dar este paso, pero agora creo que xa estou preparado. Houbera-me gustado quedar con ele cara a cara, intercambiar unhas miradas, que cada mirada expresa moito, pero ao final non puido ser posible. Pero bueno, escribínlle esta carta porque creo que todo o mundo se merece unha segunda oportunidade. E non só por eso, porque tamén creo que vai ser mellor para min, que me vou quitar un peso de encima, vou quitar todo ese rencor, todo ese odio que teño, e quitarme unha espina que teño clavada. E penso que así, entregándolle esta carta, que vou poder cerrar unha etapa na miña vida e poder empezar outra. I'll be rising from your sounds. Can't wait for you to be gone. Gardamos para a intimidade de Dani as palabras coas que perdoa a quen 10 anos atrás lle cambiara a vida para sempre. Aínda así, queremos alientar a parte final desta carta. Como podes comprobar, estos 10 anos non foron doados. Con todo isto, o único que che pido a cambio do meu perdón é que intentes ser a mellor persoa posible, que xamais desperdicies a túa vida. Soamente nese momento, cando iso suceda, direi con orgullo, mereceu a pena. In your sky, in my stars, have disappeared. Faltábame algo para ser completamente feliz. Era mirarche aos ollos e perdoarte. Agora xa non me falta nada. Despois de entregarche persoalmente esta carta. Un
perrito que estaba abandonado e encontrou unha casa abandonada tamén, e subiu as escaleras, e subiu ao ático, e subiu cando estaba arriba, viu 1000 perritos que lle sonreían, e el sonriu e os 1000 perritos sonreíron. O canciño veuse todo contento, pasou a casa e dixo: "Oye, que sitio máis bonito, que agradable. 1000 perritos e todos me sonreíron, que bonito. Hei de volver, gústame moito este sitio." Pois de ali uns días volveu un perrito, subiu arriba ao mismo ático, 1000 perros así hacia el cunha mala leche, como dicen por aí, dixo: "Que sitio máis feo, que oscuro, non volvo, que mal me recibiron." E volveuse para casa e dixo: "Non volvo a pisar nunca máis este sitio." Esa casa chamábase non os 1000 sorrisos, sino os 1000 espellos. E o perrito que había subido arriba con alegría, ca sonrisa, reflejáuse lle nos 1000 espellos a sonrisa dos outros 1000 perritos. E o outro que subiu cunha cara de tristura e con mala leche, pois recibiu o que desprendeu.